presidente do Liceo, queridas amigas e amigos, querida Marifé, reunímonos esta tarde para lembrar a figura dun dos ourensás máis entrañables e inesquecibles. Estamos a falar de Arturo Baltar, cusa calidade humana e creación artística o converte nun referente cultural e nun emblema, ademais, da nosa cidade. Arturo Baltar é asistir á presentación dun libro que, sen dúbida, contribúe a reivindicar e dar a coñecer o seu universo humano e creador de barro. E así é, as súas palabras escritas en barro son xoias que a nosa cidade atesora no seu patrimonio artístico. O seu Belén é o epicentro dunha das festas máis entrañables de cantas se viven na nosa cidade. A súa casa museo é un perfecto convite para gozar da escultura, un orgullo que amosar a quen nos visita e un convite permanente a veciñas e veciños para sentirse orgullosos da nosa cultura e do noso patrimonio. O home que escribía con palabras de barro segue conosco. Con esta obra poderemos coñecelo máis e mellor e con este acto lle tributamos unha vez máis o cariño, recoñecemento, admiración e gratitude dunha cidade que o quere, que sempre o botará de menos e que nunca se cansará de reivindicalo porque é de todos nós. Moitísimas grazas.